A mí gustaríame que nos oíran lá fora tanto o Goberno Central como se desde a Xunta se pode facer algo. Isto é un problema grave. Darvos as gracias por estar aquí e non teño nada máis que dicirle e dar as gracias por deixarme cerrar este acto. Bos días a todos e a saúde. Como decía ao empezar, gracias por a vosa presencia a todos os veciños e veciñas de Ribeira e a todos os que nos acompañan. Estamos xogando o noso futuro. Se seguimos unidos, espero que Ribeira e a súa flota siga para adiante. Moitas gracias e podemos dispersarnos tranquilamente. Moitas gracias.